Viva Cambados! Viva a festa do Albariño! Viva a festa do Albariño! Viva a festa do Albariño! Mentres no Paseo da Calzada comezábanse a formar as primeiras colas nos stands, a edición número 65 da Festa do Albariño arrancaba desta xeito na Praza do Concello. Dende o balcón, o actor Matías Varela, sueco de nacemento pero cambadés de sentimento, dirixíase aos seus veciños. Teño que dicir que he visto en primeira fila a evolución que ha feito Cambados, de ser un pobo pequeniño a convertirse en a gran villa moderna que é hoxe, sin perder as bellas tradicións e ese toque tan fino que tenemos aquí en Cambados. Así, señor. Outra vez. Hello. Coa ollada fixada as autoridades que observaban dende a praza e continuamente interrompido polos aplausos do público, Matías Varela louvou as características de Cambados como pobo e, como non, dos seus viños, caldos que asegurou son únicos no mundo. Gracias ao meu traballo eu he viaxado moito, he estado por todos lados, fun ao Carnaval de Río, fun á Festa de Auga do Bangkok e a moitas outras festas raras, e a Festa do Albariño é a mellor do mundo, igual que o viño! O pregoeiro presumiu de raíces cambadesas, tirou de anécdotas e recordos e soubo gañar a simpatía do público. A miña abuela vendía peixe nesa plaza dali e o meu abuelo, con moitos outros homes, iba ao mar nesta ría. É a riqueza e a abundancia de noso mar e da nosa terra é o que fai este sitio un dos mellores do mundo para vivir sin cartos ou con cartos. Con cartos vives en cualquier lado, Deste xeito, un dos pregoeiros máis internacionais que tivo a festa encargábase de marcar o arranque da 65 edición da Festa do Albariño de Cambados.